Un monumento patrimonio da humanidade. Unha cidade que leva o deporte no seu ADN. E un campo de regatas que garante a diversión. Estamos na Coruña, na praia de Riazor, para desfrutar coa quinta edición da Ocean Race herculina de kayak de mar. Máis dun centenar de embarcacións afrontaron o 18 de setembro un dos principais desafíos do piragüismo galego. Un día solleiro, as padexeiras e os padexeiros preparábanse para lanzarse ao mar e percorrer unha distancia de 10 km ata o Areal de Oza. A Sociedade Deportiva Xubias, o Concello da Coruña e a Federación Galega de Piragüismo organizan un evento que repetiu como proba do Open de España de Sub e precisamente os participantes no Stand Up Paddle ou Padexo a pé foron os encargados de abrir a quenda de saídas. Arrancaba a Ocean Race Cidade da Coruña con esta especialidade que exixe a partes iguais forza e equilibrio. Reto con mayúsculas que este ano se disputou unhas condicións máis benévolas que no 2021. Nesta ocasión o mar estaba bastante calmo na enseada do Orzán, aínda así o nivel de exixencia é máximo. Segunda saída, quenda para as parellas. Activábanse a vez todos os grupos de idade de dous tipos de embarcacións, os SS de surf ski e os kayaks. A acción estaba en marcha no campo de regatas no que na Coruña chaman o seu pabillón azul. Marco incomparable coa urbe herculina de fondo e no que se ian sumar ao espectáculo os barcos individuais, os SS1, os kayaks tradicionais e as canoas hawaianas OC formaban o terceiro e último escuadrón que comezaba a padexar. Esta escena cargada de enerxía neste pulso co mar que pon a proba a capacidade de resistencia e a de navegación. Ao redor de 40 minutos ian empregar as embarcacións máis rápidas. O treito inicial é o que demanda un maior desgaste e a primeira referencia ia dar o paso pola boia que marca o cambio de rumbo. Ata alí se dirixía esta frota das categorías veteranas, senior e xuvenís. Tras embarcacións individuais e a fronte Carlos Alonso do Club Amigos del Piragüismo de Canarias, seguido por Adrián Carpente do Náutico de Cambre. Xiro a dereita, cunha vista privilexiada da Torre de Hércules, aproveitamos para comprobar como marchaban algunhas categorías. Lena Torreiro das Xubias, primeira na senior. Andrés Fernández do Fluvial o Barco, segundo nos veteranos. E tamén en surf ski, Esther Linares do Náutico de Cambre, segunda na xuvenís. Avanzamos ata a altura da Caracola, no Parque Escultórico da Torre de Hércules, con Guillermo Goyanes do Submera, exhibindo estabilidade. Preto de entrar na parte final do percorrido, temos a Andrés Fernández, que ia por detrás do outro experimentado competidor, Fernando Ansedes do Náutico de Cobres, primeiro nos Masters Kayak tradicional. Nas Juniors Surf Ski lideraba a proba Celia Lima do Piragüismo Cambados. O terceiro posto nos Juniors masculinos ocupaba o Alejandro Baños do Piragüismo Vila García. Xestionando a ondada Elena Torreiro, a primeira senior. Era o momento de dalo todo, como facía Eduardo Iglesias do Piragüismo Aldán, segundo nas OC1. Martín López dominaba con estilo e solvencia nos xuvenís. Na competición mixta, terceira posición para Paula Pérez e Juan Manuel García do Cambados. Outro exemplo de coordinación, o de Sofía Losada e Manuel Álvarez das Xubias, primeiros xuvenís. Na referencia a boia deixábamos a Carlos Alonso, primeiro entre os seniors do surf ski, e non só conservaba posición, senón que se distanciara dos seus perseguidores. Emilio López e Alexandre Lizarralde do Kayak Vigo, terceiros entre os Masters. Segundo senior, Adrián Carpente, xa tiña tiro de pedra na liña de meta do Areal de Oza, pero non podía relaxarse en exceso porque Juan Luis Soubiña do Combarro estaba a medio minuto. A victoria acariciábana no barco mixto senior María Rodríguez e Mateo López do Cabanas KDM. Cruzaban duns 30 segundos de marxe respecto a Laura Mayo e Alberto Gil do Kayak Vigo. Esforzo final nos 10 km da Ocean Race Cidade da Coruña para Daniel García do Náutico de Cobres, primeiro nos veteranos surf ski. Óscar López e Héctor Birci do Kayak Vigo ian rematar terceiros entre os xuvenís nunha liña de meta na que a quenda de chegadas abriuse cos gañadores seniors, é dicir, Neftali Paraje e Adolfo Monteagudo do Ría de Betanzos.
Hubo emoción ata os últimos metros porque a só 15 segundos concluíron Miguel Ángel Pérez e Juan Ramón Suárez do Piragüismo Cambados. As dúas primeiras parellas comentaban a regata. Como saíran máis tarde, aínda non entrara ningunha embarcación individual. Quedaballes moi pouco e antes terminaban os vencedores xuvenís Valentín López e Miguel Varela do Cabanas. Non variaban as posición entre os seniors en surf esquí. Nin tampouco nos seniors mixtos, con María Rodríguez e Mateo López sempre comandando. Chegaban os triunfadores nos Masters SS2, David García e Ricardo Fernández do Kayak Vigo, e a continuación Alejandro Paredes e Enrique Tellado das Xubias, segundos nos Masters. E tamén o vencedor individual senior en surf esquí, Carlos Alonso, o do Club de Amigos del Piragüismo de Canarias, cubriu o percorrido en 40 minutos e 46 segundos, avantaxando en 1 minuto e 42 segundos a Adrián Carpente. Nos veteranos B impúxose Rafael Santana, do Náutico de Cambre. Había dúas categorías de veteranos en surf esquí e na A fixo terceiro Estepa de Xeiro, Fernando Estevez, do Piragüismo Cambados. Mais alado o resultado, a maioría dos participantes na Ocean Race Cidade da Coruña buscan completar unha experiencia única. Íanse cubrindo as prazas de podio. Segundas nas mulleres Masters, Mónica Filgueiras e Raquel Aguilar do Cabanas. Por parte do club anfitrión, Elena Torreiro estaba a piques de rubricar a vitoria nas seniors. Terceiro nos xuvenís continuaba Alejandro Baños. Cambiamos as OC1 con Eduardo Iglesias. Segundo, por detrás do seu compañeiro do Piragüismo Aldán, Jesús Pérez Rial, gañador un ano máis na Coruña. Camiño de selar o seu triunfo no Padexo AP Master e a Antón Sanz do Submera. A segunda praza correspondía ao seu compañeiro de equipo, Iván Puente. Volvemos ao surf esquí, co dúo gañador Master femenino, Modesta Vázquez e Elena Pena, do Kayak Vigo. Outro que a subir o máis alto do podio, Fernando Ansedes, no K1 tradicional Master. No capítulo de chegadas a meta, imos despedilo coa da gañadora senior Elena Torreiro, a do terceiro veterano B, Alfredo Maroño, do Piragüismo Narón. E por último, tras 1 hora, 10 minutos e 23 segundos en riba a súa embarcación, Antón Sanz axudicábase o triunfo no Padexo AP. Mataba o primeiro acto da Ocean Race coruñesa, pero no Areal de Oza esta festa do piragüismo continuaba. O testemunho dos maiores tomábao a categoría cadete. O público non perdía ollo da saída das embarcacións de parellas. O punto de inicio final era esta vez o mesmo, nunha regata de 5 km, sen un intre de tregua entre as promesas que se preparan para dar o salto a travesía longa da Ocean Race Cidade da Coruña. Deste xeito comezaban a atacar a auga as padexeiras e os padexeiros dos kayaks individuais. A distancia era a mesma que para os tándems. Dúas embarcacións masculinas abriron oco de contado nos K2, unha do Kayak Vigo e outra do Cabanas. E por detrás consolidábase outro dúo de embarcacións, tamén con presenza do Kayak Vigo, esta vez xunto a un barco das Xubias. Frenético arranque e a emoción estaba servida por partida dobre na batalla polo podio. Na competición mixta, Leticia Niebla e Adrián Suárez do Cabanas perseguían a Alba Dios e David Fernández do Náutico de Cobres. Había algo máis de mar que na proba dos maiores. Estes son os segundos clasificados David Seara e Carlos Rodríguez do Cabanas. E na pugna, polo terceiro posto destacábanse Gabriel Coira e Ignacio Goicoa do Kayak Vigo. Virada na punta da regata para Víctor Gaitán e Hugo Pérez do Kayak Vigo. Primeiros por diante do K2 do Cabanas. Seara e Rodríguez non resistirían o ritmo da embarcación do conxunto vigués. Na rapaza sí que mandaba Cabanas con Celia Freire. Liña de meta, confirmándose o triunfo de Gaitán e Pérez, que tiveron o reloxo en 21 minutos e 37 segundos. Gañadores mixtos Dios e Fernández. Na proba individual masculina venceu Borja López do Cabanas. Máis motivos de celebración para o club de Ferrolterra,
co triunfo de Celia Freire nas rapazas, mentres que no K2 feminino Marta Ferreira e Laura Monzón deron ya vitoria ao Náutico de Miño. O circuito estuvo moi ben, a verdade, simplemente estuvo moi bonito. Había un pouco de olas, estaban de lado, pero non pasa nada, moi ben. O demais, todo perfecto. Falamos do que foi esta quinta Ocean Race Cidade da Coruña de kayak de mar, que, bueno, como sempre, como todos os anos, é un espectáculo. Este ano quizáis non houbo tanto mar, a verdade, pero, bueno, está un día espectacular e o que ten facer estas probas no verán aquí nesta cidade, que a veces hai mar e outras veces tócanos como hoxe, que estaba como un platiño. El recorrido siempre es un recorrido bonito, tuvimos suerte con el tiempo, que bueno, pues no nos ha llovido y realmente pues hizo un día agradable para ver la regata. Los cadetes ya tuvieron más oleaje, se empezó a levantar el aire. Teníamos alrededor de 160, 170 participantes contando paleo a pé. Nun dos últimos eventos do verán coruñés, as medallas coa imaxe da Torre de Hércules agardaban pola nómina de padexeiras e padexeiros que se gañaron no mar o dereito a subir ao podio. A cerimonia de clausura en Oza comezou coa coroación de Jesús Pérez Rial como gañador na OC1. No padexo a pé, Antón Sanz no chanzo máis alto. Vencedora do padexo a pé feminino, Ana Pérez do Sub Mera. Sofía Losada e Manuel Álvarez no K2 mixto juvenil. Na proba individual junior femenina, Celia Lima, e na senior, Elena Torreiro. Nas Masters impuxéronse Modesta Vázquez e Elena Pena. E nos Masters tamén do Kayak Vigo, Celestino García e Ricardo Covelo. Nos senior mixtos, Mateo López e María Rodríguez. Nos juvenís, Martín López. Nos juvenís por parellas, triunfo de Valentín López e Miguel Varela do Cabanas. Vitoria senior en surf esquí de Carlos Alonso. Nos máster tradicional, Fernando Ansedes. Nos veteranos B, Rafael Santana. En nos A, Daniel García. No tándem senior, Neftali Paraje y Adolfo Monteagudo. Cadetes mixtos, Alba Dios y David Fernández. Cadete individual, Borja López. K2 cadete, Hugo Gaitán e Víctor Pérez. Nas cadetes K1, Celia Freire. Y por parellas, Marta Ferreira e Laura Monzón. Primeiro por clubs masculinos, o Cabana KDM. O Kayak Vigo gañou nas mulleres e un segundo trofeo do Cabanas KDM baixouse o pano na quinta Ocean Race Cidade da Coruña. Moitas grazas pola atención e ata a próxima.